Que lle pediu os Reis Magos? Bueno, pois traballo en primeiro lugar para todos os pontareas e saúde, lóxicamente. Un peluche del Siberisha y de Najal. Disfraz de Ladybug y una noria de Pinipón. Una pulsera de las emociones. Pitan de mascotas. Os nenos contasen esa alegría. Contasen alegría, felicidade, esa ilusión e nós somos partícipes tamén. Isto forma parte dunha tarde, unha noite máxica, onde os máis cativos van aprendendo de que todo o que se soña pódese conseguir. Pedí un patinete, el FIFA 18... Pedille unhas botas de fútbol. Eu o Play 4 e o FIFA 18. O que estamos vendo, polo menos, algo diferente que sale do normal. Moi ben, moi ben. Bueno, un balón de fútbol. Muy bien. Algo para el cuello y algo de fútbol. Un momento moi fermoso para vivir con eles. Estamos encantados os dous, a verdad. Bueno, a verdad que é moitísima ilusión e como decía o alcalde, parece que fixo un decreto para que parara de chover ou son os Reis Magos tamén que queren pasar, non? Entón, nós estamos encantados, sobre todo por mirar no brillo dos ollos destes rapaces esa ilusión.